Ademais desta, outras músicas, músicas compostas por grandes compositoras do mundo e que a pianista Isabel do Barro recolle nun disco publicado pola prestigiosa Naxos. Para entrar en conversa, escoitámola tocando unha peza de Clara Schumann. é unha das pianistas españolas da súa xeración con máis proxección internacional e Carey Scope é o seu primeiro disco en solitario. A Gálega Isabel do Barro tocou e toca nos mellores escenarios do mundo, desenvolveu a súa carreira en Estados Unidos, España, Alemanha, Rusia, Argentina ou Italia. Con 19 anos foi a primeira a profesora máis nova da historia na Universidade de Nova York e entre os seus traballos destaca polo seu activismo, pola recuperación das obras de compositoras. Oxe, por sorte, temo la nacidade. Como, como estás? Moi ben, moitísimas gracias con a imitación. Isabel de Compostela, e dicíasme sí. antes que Compostela sempre está aí como lugar ao que volver. Eh, sí. eres Compostela de corazón, gustexe sí, sí, porque sí. o escenario da tua infancia tamén. Así é, encantame, encantame voltar aquí sempre que podo volto. E a verdade é que teño tantos recordos tan tan bonitos, non? en unha infancia tan maravillosa que sempre Compostela para min é un, significa paz, significa voltar outra vez a esas memorias. A que soaba a tua infancia? Porque ti, con 4 anos xa tocabas o, o piano. Había moito piano por aí. Bueno, moito piano, piano te... soaba moito piano sí, xa. Sí, porque tiven a sorte de, bueno, teño a sorte de estar nunha familia de melómanos, eh, tanto meu pai como a miña nai, a ver, de gusta, xa es moitísima música, entón, dende de, de moi pequena, pois, pues, estaba a escoitar grabacións, ir a concertos tamén no Auditorio de Galicia, onde, pois, pues, tivemos a sorte de ter algúns dos artistas máis importantes do mundo, vale? eh, Rostropovich, por exemplo, viña a tocar aquí, Alicia de la Rocha, é dicir, figuras mundiais que viñan a Compostela a tocar ademais diso, pois a mi arma tocaba o piano moi ben, había un piano na casa, así que, bueno, dábanse todas as condicións para tocar. Alicia de la Rocha, que creo que é un dos teus referentes. Sem dúvida. Sin dúvida. Eh, o primeiro disco en solitario, inda así, a pesar de esa trasectoria que, bueno, contamos así un pouco polo aire, sí. teríamos que estar aquí media hora lendo todos los, sí. <laughs> toda a trasectoria de, de Isabel do Barro, eh, pero creo que importa que falemos do disco, e decía que o primeiro disco ten que ser moi especial para calquera sí, músico. Sen dúbida. Eh, ademais, este eh, parte dun, dun proxecto que leva moitos anos no? na súa mm. creación. Eh, foi un traballo de investigación de o menos tres anos de investigar este repertorio, compositoras de todos os continentes, moi distintas linguaxes musicais, moi distintas tradicións que se unen nesta unión na diversidade deste, deste Kaleidoscope. Entón, a verdade é que pois, precisou deste traballo de investigar estes repertorios que normalmente non se coñocen, non se tocan, a pesar de ser música magnífica e, e de tamén poder conversar con estas compositoras e traballar as obras con elas, non? que tamén é un punto moi interesante deste de, de CD deste de proxecto. Creo que foi un día eh, dando unha clase cando te decataxes que apenas tocaras na túa carrera música de compositoras apenas sabías moito de música de compositoras sí, sí. e foi como, bueno, un momento no que te decatas da poca presencia das mulleres compositoras eh, na historia da música. Unha vergoña absoluta, un terra trágame, porque, claro, eh, o, meu, o meu alumno eh, preguntoume, preguntoume, bueno, eh, temos aquí Bach, temos Granados, temos todos estes compositores, pero non hai compositoras, non? Ele estaba a traballar sobre mulleres na literatura, mulleres no teatro, entón, de repente, faime esa pregunta. E, claro, no momento lle dixen, o no, sea, moitísimas, conto toda semana que ven, pero uf, uf, aí, eh? pero non coñecía ninguna claro, de repente, pois, pues, eh, preguntaste, non? dis: bueno, que, que ocorre, non? É que non hai ninguna, realmente non hai compositoras, como pode ser? que se levou estudando historia da música, se levou estudando este repertorio dentro dos tres anos, Como pode ser que nunca hubiera de ninguna destas compositoras? Claro, eh, é falar de Clara Schumann como a muller de Robert Schumann que tocaba as súas obras e Clara que as promocionaba. Clara Schumann que, que esa, esa peza que escoitábamos. esa maravilla que escoitábamos antes. Con 14 antes. anos, me parece. Sí, bueno, ela eh, empezou a componer moi, moi nova, con 13 anos. Fixou seu primer concierto para piano, que este concierto ten unha cantidad de innovacións espectaculares. ¿no? pero tamén figuras como ela, como Fanny Mendelssohn, ¿no? que era, bueno, hermana de Mendelssohn, a de Mendelssohn que ten talento, ¿no? Moller Muller ten... de Irmade. Irmade, pero esta Irmade tiña máis de 500 obras entre composicións de cámara, entre música vocal e dunha calidade excepcional, ¿no? Entón, claro, isto axudoume a empezar a investigar sobre este tema. Non orquesta actual, nas orquestas do mundo, que porcentaxe pode haber de repertorio feminino? poquísimo. Eh, investigacións recentes falaban dun 3%, recentemente de 2018, que creo que foi un punto de inflexión en xeral, non? Para para esta loita pola, pola igualdade nos escenarios, eh, quizáis estamos en torno a un 8 ou un 9, pero todavía estamos falando de porcentaxes ridículas, non? Porque Se sabemos a cantidade de repertorio que hai, que é extensísimo, tanto históricas como de contemporáneas, non ten ningún sentido. O final Calidoscope eh, reflicte precisamente eh, esta cantidade de compositoras, pero tamén compositoras dunha calidade obxectiva, é dicir gañadoras de premios Pulitzer, eh gañadoras de Kennedy Honors, é dicir mulleres que obxectivamente teñen unha calidade extraordinaria, e sen embargo, pois todavía queda moito traballo para que se programe como Está sendo igual para as compositoras contemporáneas que para as históricas, porque no Cali de casi todas son contemporáneas. Son contemporáneas, sí. Son todas Están todas vivas, vivas, a excepción de Claudia Montero, que faleceu recentemente. Pero sí, é dicir, obviamente as barreiras que confrontaban moitas destas compositoras históricas pues eran moi notables a nivel social, pero é verdade que esta falta de referentes históricos fixo que está estas carreiras de todas estas mulleres teñan un mérito tremendo, porque claro, en moitas ocasións, pues, por exemplo, no caso de Tania León, a primeira compositora eh, in residence de la Filarmónica de Nova York, ¿no? Pues elas tiveron que romper todos estes teitos de cristal porque non existían eses referentes anteriores, non se estudaban, non se sabían sobre elas. Por eso é tan importante visibilizálo, para que estes referentes existan, se coñezan e sirvan de exemplo para novas xeracións. Escolleches, bueno, pois pues, un grupo de compositoras, ti decir, elas unha eh, todas vivas, todas contemporáneas. Eh, como foi esa escolla? pues pois foi moi difícil, moi Se difícil, imagino. porque a verdade é que inicialmente, pois, eh, claro, dices, bueno, imos buscar repertorio, aparece unha cantidade, cantidade increíble de grandísimas compositoras e obras, e foi un proceso moi complicado de selección. ¿no? O final, eu quería darlle unha narrativa ao CD, quería que todas as obras conxugasen en un punto de vista non somente de mensaxe, pero tamén musical, e, pois, tienen que hacer esta esta selección pero fue un proceso complicado eh, ojalá haya eh, un 22 como todos 3 4 5 el 6 es que fallan falta porque es importante creo visibilizar este este repertorio músicas de Japón eh, Julia Wolf americana sí. Tania León cubana Gabriel Ortiz México qué aporta toda bueno, toda esta musicalidade desde distintas partes do mundo. Extraordinario porque, ao final, elas aportan estas tradicións musicais, non? Entón, por exemplo, Tania León, a obra é un tumbao, e ves ese ritmo de tumbao, que, que está moi presente. Ou na música de Gabriela Ortiz, ella, ela pon sempre with Latin feel, Entón, se sella tocar e ponche na, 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 nas marcas, non? Din with Latin feel. Pero, por outro lado, temos, por exemplo, a música de Enquero Ocolle, que realmente, pois, reflicte esa música nixeriana, Africana, o si nos vamos a música de, de Swat Bushnack, de improvisación. Claro, foi moi interesante porque cando primeiro empezou a tocar esta obra, eu a tocaba moi pois con cánones de, de música de Chopin ou de María Ximanovska, mm -hmm. non, Un canón máis romántico. E la me si, sí, está moi ben, pero tes que escoitar estas escalas árabes, porque ao final esas escalas árabes están incluídas, non? Escoita isto. Entón, de repente, claro, é unha mezcla, unha mistura entre o que eu levaba aprendido, non, da miña formación, claro, estas novas, interpretalas a outro nivel. Claro. Hai que escoitalas, claro. hai que estudar sí, sí. as súas partituras, pero despois hai que Que interpretalas. Que interpretalas. ¿no? E a verdade é que tiven moitísima sorte que todas elas están moi emocionadas co CD, están apoiándolo, están mulleres que agora mesmo pues, están nun no altísimo nivel, eh, están apoiándose dunha maneira moi activa e tiven oportunidade de traballar con elas estas pezas, ¿no? que a verdade é iso é un, un que che dá música contemporánea, o poder contrastar ideas, o poder eh, saber tamén mellor o contexto no que se compuxeron, así que é un proceso fascinante como está indo a presentación do disco Ben. Muy ben. Eh, en Bos Aires. Sí, no o Teatro, teatro Colón. Colón. Sí, sí. Fixen un par de concertos antes no Teatro de Zaragoza, no Auditorio de Zaragoza e máis en Bilbao, pero sí que é verdade que a gran presentación foi no Teatro Colón de Bos Aires e foi verdadeiramente emocionante porque, claro, probablemente o público non coñecía moitas destas obras e o público acabara de pé, gritando bravo, emocionado, o Teatro Colón, non? Pues para mí fue una emoción espectacular, ¿no? En tremenda ver cómo este programa de música contemporánea de mujeres funciona y e gusta, ¿no? Porque... O que ocorre moitas veces é que estamos nun, nun círculo que é moi difícil sair. non? Se non se estudan os conservatorios, logo a xente non o programa en concertos, os programadores non van a pedir estas obras, o público non o coñece. Entón, é moi difícil sair desa de inercia, sí, romper, romper, salvo que fagas unha actividade específica para iso. E moitas veces hai ese medo de como se vai a recibir pois pues, concertos como este tamén pasou en Zaragoza, non de, de ver o en Bilbao, vero ben que reciben este repertorio e eh, emocionado que estaba todo público, foi moi especial e tamén porque estivo a ir má e maisa filla de Claudia Montero, que faleceu recentemente, estiveron alí e foi extremadamente moci. Isabel, un placer tenerte aquí, por favor, cada vez Siremos. que avísanos cuando estés para que para que nos contes eh, de estas mulleres que para a mayoría de nós son descoñecidas. Ahora basta a Alemania, después a Nova York, ela continua o seu percorrido Candelas, súa música, e canda a súa música, a música de todas estas mulleres que ela de unha maneira rescata para que cheguen a todos. moitísimas grazas. Es saber un placer. Gracias, gracias a ti.